flipando no tema da xente, ¿no? Un montón de gaitéis por todos os lados, un montón todos de xente que vos coñecen, que vos siguen. Sí. Tipo la música, pero flipaches o pedazo de cómica que xa. Era o que te iba a preguntar, unha barbaridade. Sí. No, no. Unha pasada. Xa, bueno, quero decir, eu esa parte xa coñecía. Xa coñecía de claro. Coincidimos algunha vez tomando algo, Estrellas Galicia, Estrellas. Sobre todo. Estrellas Galicia. cando tomamos un par de Estrellas Galicia, pues a todos nos sale. Claro. Está. Y a la parte de gaiteira, pues tamén é boa payasa, con, payasa, payasa, pero ben. Sí. Sí, sí, vou quitar esto, que total non me fala nadie, vale? ambos falar, porque... Estaba...